Obrigado, señor presidente, señor ministro. Antes de máis, parabéns polo seu nomeamento de novo como ministro de Agricultura, Pesca e Alimentación, e esperamos que sexa para ben do sector agrario, do sector pesqueiro e do sector gandeiro. Do punto de vista do BNG no referido ao agro, pois fican cuestións moitas pendentes que xa reclamamos na anterior legislatura e que infelizmente ainda non foron solucionadas. Do noso punto de vista non podemos partillar o seu optimismo, o seu entusiasmo co funcionamento da Lei da Cadea Alimentar, porque creemos precisamente que non o partillan o sector agrario gandeiro, que non o partillan os sectores productivos e, por tanto, que hai cousas que se deben modificar, non? Para garantir a imposibilidade de que se venda por debaixo dos custos de producción, hai que conseguir que a carga da proba non fique precisamente nos produtores, que non corresponda aos gandeiros e aos agricultores, é dicir, a parte máis débil da cadea frente aos intermediarios ou empresas transformadoras, e que, se non se proba adecuadamente, pois aplica como suposto custo de producción o que din as empresas que compran os produtos. Poñamos, por exemplo, os contratos entre produtores de leite e empresas transformadoras. Por iso reclamamos máis unha vez que se permita aos produtores fixar os custos con base a referencias de entidades independentes, como pode ser no caso galego as universidades, o Observatorio Galego do Leite ou outras similares. Outra cuestión é a falta de adaptación da normativa estatal á realidade do agro galego, tanto nos ecoesquemas, nos esquemas da PAC, como outras normas referidas, por exemplo, pois, aos cadernos de nutrición do solo, ordens de axuda, etc., que non teñen en consideración a peculiar estrutura do agro galego, de pequenas e medias parcelas, con vías de comunicación tamén singulares, e que fan que, en moitos casos, as exixencias non se adecúen e supoñan unha carga e unha dificultade á hora de manter as explotacións agrarias e gandeiras. Esquece o Ministerio por completo a existencia destas pequenas explotacións en extensivo, de agricultura ecolóxica, explotacións agrogandeiras máis respetuosas co medio, cun cultivo ou produción de proximidade que deben ser primadas e non castigadas ou ignoradas. E poño, por exemplo, pois o cómputo que se fai dos pastos arbustivos para os efectos da PAC. Hai unha queixa generalizada precisamente nas persoas que se dedican á agricultura extensiva de que isto, unha vez que se revisa o SICPAC, supón unha merma, en algúns casos, exemplos que vostede pode comprobar, de que un 85% de superficie apta pois pasa a ser 0% ou pasa a ser 35%. A agricultura extensiva en pastos arbustivos ten moita tradición no noso país, en gando caprino, en gando ovino, e ademais de ser ambientalmente sustentable, aínda por riba, pois contribúe á prevención dos incendios forestais cunha limpeza natural do monte. Por tanto, creemos que aquí hai cousas que o Ministerio ten que cambiar, non? Tamén nos preocupa o fechamento de explotacións. Hai que lembrar que Galiza ten a maior parte das explotacións gandeiras do Estado español, aínda que houve un crecimento moi grande nos últimos anos, en xeral son explotacións de tamaño medio, e o descenso no número de explotacións non só pon en risco a producción, pon en risco, sobre todo, pois a continuidade de unha actividade no sector agrario e gandeiro que é moi importante para o conxunto do Estado español e, evidentemente, que é moi importante no noso país e para poder termos unha certa soberanía alimentar. Por lo tanto, chamamos ao Ministerio a que teña maior capacidade e maior sensibilidade de recoñecer que no Estado español hai realidades moi diferentes que a de Galiza ou é, e, por tanto, que tamén as normativas podan adaptarse a esa realidade para non castigar o sector agrario e gandeiro. E pasaría ao sector pesqueiro, ao mar, pero hai unha cuestión que é unha ameaza tanto para o sector primario na terra como no mar, que
o espolio eólico que está sometido ao noso país, especialmente no mar, pero tamén na terra. Padecemos pois unha verdadeira ofensiva eólica con máis de 300 proxectos que non están dimensionados para as necesidades de Galiza e que teñen un impacto brutal, porque ademais houve, como vostedes saben, unha liberalización por parte deste goberno na normativa, eliminando restriccións, declaración de impacto ambiental, exposición pública, posibilidade de alegacións, de modo que as empresas pois se poden instalar prácticamente onde queren, coa excepción da Rede Natura, regulación diferente no caso do mar, e nós temos unha Rede Natura que é menos da mitad da do Estado español e menos da cuarta parte da que ten, por exemplo, a Comunidade de Madrid, grazas ao Partido Popular, todo hai que dicilo, que o fixo es proceso para facilitar a implantación de grandes empresas. Pero teñen un impacto tamén socioeconómico de desvalorización das propiedades agrarias e de dificultade para a continuidade da actividade agraria e gandeira, e especificamente no mar. Vostedes saben que 50% da potencia eólica mariña que definen os POEN instálase na costa galega, podes instalar na costa galega, en zonas especialmente sensibles do punto de vista ambiental, en hábitats mariños moi sensibles, e ademais en zonas de alta productividade, e, por tanto, con castigo fundamental á actividade pesqueira da nosa frota, que se ve sacrificada para maior lucro de unhas poucas grandes empresas do sector enerxético, porque, insisto, Galiza xa ten máis producción de enerxía de fontes renovables da que consome. En concreto, estamos falando, nos últimos datos da Rede Eléctrica Española, que 64% da nosa producción de fontes renovables e que se envía para fora 40%, é dicir, fica un 60% de consumo que é menor que a producción de fontes renovables. Por tanto, nos reclamamos, o Venegas reclama, máis unha vez, que se retiren os POEN e que se revise esa previsión de eólica mariña. Vostedes sabe cal é o descontento do sector pesqueiro e de boa parte da sociedade galega con esta previsión de instalación de polígonos industriais na nosa costa, como digo, con un impacto enormemente negativo. En relación co sector pesqueiro, tamén coñece as limitacións e as ameazas, por exemplo, pois o fechamento de 87 áreas á pesca de con artes de fondo, situación de grande impacto e coa previsión de mantemento no futuro, e parece que por fin pois, se descarta, por lo menos momentaneamente, non sabemos, esa pretensión de ampliar esa veda a 30% do mar comunitario, que desde logo sería un impacto brutal, un mazazo brutal para o futuro da forta pesqueira galega, porque ademais creemos que non se sustentaban informes científicos suficientes e contrastados, e por tanto que se debe facer seguindo eses informes científicos. Como vostedes saben, nos estamos preocupados pola preservación do planeta e dos ecosistemas mariños, pero creemos que hai que facer as cousas con racionalidade e procurando minimizar os impactos nunha actividade que é fundamental non só para o noso país, sino tamén para unha alimentación saudável. En canto aos cotas, na negociación non se puido reverter ningún dos recortes. Así baixou o linguado, o merlán e a soya entre 17 e 35% con cota plurianual, e o 60% do recorte do linguado do Gran Sol. Baixa tamén o abadexo con cota plurianual un 53%, ou o xurelo, e o caso do xurelo é peculiar, porque aínda que medra, aínda que se amplía na zona sur de Fisterra, segue restringida como captura accesoria non dirixida para a parte norte, medida a que agora se suma a veda obrigatoria de 2 meses que quere impor o Ministerio. E non se entende como, se o ano pasado esa veda foi opcional, foi voluntaria e remunerada, cando os informes indican que se produciu unha importante recuperación da especie, este ano, en vez de ser opcional, pois acaba sendo obrigatoria, e ademais, como saberá vostede, o sector pesqueiro aínda non foi indemnizado pola veda anterior. Por lo tanto, pedimos que revisen esta decisión desta veda obrigatoria no caso do xurelo. Tampouco foron boas as noticias para a cigala, en que non houve melloras, nin para a anguía, a pesar da boa xestión do recurso. E
Queremos tamén traer ao caso o regulamento de control de pesca que entra en vigor de regulación da cabalaxe. Non estamos de acordo en que se poda, en que a frota pesqueira deba ir a modos de mobilidade tamén máis sustentável, pero queremos chamar a atención de como esta regulación pode afectar moi negativamente algúns segmentos de frota que son importantes. Por exemplo, creemos que se debe excluir a frota artesanal, que se deben buscar solucións que faciliten a regulación da frota respecto á potencia do motor e das embarcacións, que eviten a expulsión de buques do mar, e que se debe eliminar a retroactividade nas sancións que impediría ter acceso, por exemplo, ás axudas FEMPA. Pero é que, ademais, vostede coñece que a frota pesqueira galega defende que unha maior cabalaxe non é sinónimo dun maior esforzo pesqueiro, sino dunha maior seguranza no mar. E isto é importante porque todos, lamentablemente, temos que coñecer de ano a ano accidentes ou incidentes que se producen moitas veces, insisto, lamentablemente, con perdas de vidas humanas. Por tanto, aumentar a seguranza na navegación da frota pesqueira debe ser tamén un obxectivo do Ministerio. E só dúas cuestións para finalizar. Unha, en relación coa pretensión do goberno arxentino de liberalizar e de suspender, por tanto, pois os convenios en relación con empresas mixtas, que vostede sabe, con forte presenza da frota pesqueira galega, particularmente de Vigo. Non cuestionamos o dereito que teña ningún país de soberanía sobre as súas augas. O que cuestionamos é que isto se poda facer da maneira que pretendía facelo o goberno arxentino, sin respetar os acordos existentes e mesmo, segundo pois o que coñecemos da posición da frota pesqueira arxentina, prexudicial para o propio sector e para o sector mar industria da Arxentina. Por certo, algo teria que decir o Partido Popular, que apoiou entusiasticamente a Milei e que agora está calado cando pon en risco centos de postos de traballo da frota pesqueira galega en relación con esta actuación. E por último, vostede falaba de campañas, non? Dese compromiso que adquiriu en conxemar Vigo de campañas de fomento do consumo de produtos pesqueiros. Finalizo. Le quedan 10 segundos. A mellor campaña, señor ministro, é baixar o IVA do peixe, como levamos reclamando dende hai moitísimo tempo. Deixalo en cero o IVA do peixe, porque fomenta un consumo máis saudável e, ao mesmo tempo, promove tamén a actividade nun sector pro que é fundamental. Moito obrigado. Moitas gracias, señor Rego. Agora, e por el mismo tempo, en